Boas a todos e todas, eu son Yaiza e hoxe xunto ás miñas compañeiras imos presentarvos o noso traballo, no que imos falar do papel da escola como axente de socialización e de como, dentro deste contexto, aparece un tema central e preocupante, o bullying ou acoso escolar. Este é o noso índice cos contidos que imos a seguir. A escola é moito máis que un lugar no que aprender matemáticas, lingua ou naturais. É un espazo fundamental no crecemento persoal e social das crianzas. Aquí é onde se construen relacións, onde interiorizan normas de convivencia, valores, maneiras de comunicarse e de resolver conflitos. Todo isto inflúe directamente na forma en que o alumnado se vai desenvolver ao longo da súa vida. É certo que a familia é o primeiro axente socializador, pero cando as nenas e nenos entran na escola, a súa rede de interaccións amplíase enormemente. Comezan a convivir con persoas diferentes ás da súa contorna familiar, enfróntanse a novas normas, aprenden a traballar en equipo, a aceptar a diversidade e a desenvolver a empatía. Ademais, vivimos nun mundo no que as redes sociais, os medios de comunicación e o entorno dixital teñen unha influencia moi grande na visión que o alumnado ten da realidade. Por iso, a escola tamén debe educar no pensamento crítico, na responsabilidade dixital e na capacidade de identificar comportamentos de risco. E é precisamente neste punto onde aparece un dos temas clave que abordaremos no noso proxecto: o bullying e as diferentes formas de discriminación que poden aparecer nos centros educativos. O acoso non afecta só á convivencia e ao clima escolar, senón tamén ao rendemento académico, á autoestima e ao benestar emocional das vítimas. Por iso, é imprescindible analizalo desde unha perspectiva tanto educativa como social. O acoso escolar non é unha discusión puntual entre compañeiros, nin un pequeno conflito do día a día. Estamos a falar dun comportamento que implica intención de facer dano, repetición no tempo e normalmente unha desigualdade de poder entre agresor e vítima. As formas que pode adoptar son diversas: agresións físicas, insultos, ameazas, exclusión social ou hoxe en día un tipo de acoso cada vez máis habitual, o ciberacoso. Este último é especialmente perigoso porque pode producirse ás 24 horas do día e mesmo desde o anonimato. Na escola existen dinámicas de grupo que poden dificultar ou favorecer que o bullying continúe. Non só están a vítima e o agresor, tamén teñen un peso moi importante os espectadores, que moitas veces calan por medo á presión social, e, por suposto, o profesorado e a institución que teñen a responsabilidade de establecer protocolos claros e actuar de maneira preventiva. Neste fenómeno tamén inflúen factores como o racismo, os prexuízos culturais ou a discriminación por motivos económicos. Todo isto fai necesario que a escola actúe de forma inclusiva, sensible e coidadosa para garantir un ambiente seguro para todo o alumnado. Eu son Antía e eu seguirei co marco teórico no que explicaremos brevemente as principais achegas dos autores e autoras que sustentan o noso proxecto. Empezamos por Dan Olmos en 1978, este é o autor de referencia no estudo do acoso escolar. El define o bullying como unha agresión intencional, repetida e baseada nunha desigualdade do poder. Identifica varios roles clave: agresor, vítima, espectadores, familia e profesorado. Grazas a el, sabemos que o acoso non é unha anécdota nin un conflito puntual, senón unha forma estruturada de violencia. Un estudo que relaciona este acoso coa saúde mental é o de Marcillo e outros. Publicado no 2025, realizaron un estudo con adolescentes de entre 12 e 14 anos e atoparon datos alarmantes. O 28% do alumnado sufrirá bullying, o 90% presentaba sinais de ansiedade, depresión ou inestabilidade emocional, e o acoso máis frecuente era o verbal e as ameazas. Este estudo deixa clara a relación directa entre acoso escolar e saúde mental. Aquí aparece Calvo, Cerezo e Sánchez en 2004 dicindo que o acoso escolar non é responsabilidade exclusiva do agresor. Segundo eles, hai 3 elementos clave: a vítima, o agresor e, por último, temos o centro educativo. E destacan que a propia institución pode estar, ás veces, sen querer tolerando situacións de violencia pola falta de actuación ou por protocolos insuficientes. Vale.
Ao que Colel e Escude en 2014 se suman destacando que o bullying afecta a estas tres clases de persoas. A vítima sofre ansiedade, baixa autoestima e risco de fracaso escolar. O agresor adoita ter falta de empatía e dificultades para cumprir normas. Os espectadores viven medo, culpa e un silencio forzado. Neira Castilla, en 2021, especialízase no estudo do ciberacoso. Defende que o ciberbullying pode ser máis grave que o presencial debido ao anonimato e ao carácter continuo, dispoñible ás 24 horas. Propón que a comunidade educativa debe estar formada e preparada para detectar e intervir na realidade digital. A partir de datos recollidos en Chile, en 2020, mostra que o alumnado de séptimo a 12º curso sofre altos niveis de acoso físico e verbal. Existe unha relación preocupante entre bullying e taxas elevadas de suicidio xuvenil. E, por último, temos a Elizabeth Sánchez en 2016 que diferencia claramente dous conceptos. Violencia escolar, máis ampla, pode darse entre o alumnado ou incluso co profesorado, e o bullying, que é un tipo concreto de violencia, repetida e cunha desigualdade de poder. Propón ferramentas como a mediación escolar, a educación emocional e a formación docente e a creación de protocolos efectivos. Eu son Inés e para explicar como organizamos o noso proxecto vou presentar brevemente o plan de traballo que seguimos dende o inicio ata a entrega final. A coordinación da cal estiven a cargo e nesta supervisei o avance, organicei as fases e asegureime de que todos fósemos na mesma liña, tanto nos contidos como no enfoque do proxecto. En canto á redacción, esta dividiuse entre a Antía máis eu encargueime da primeira e a terceira entrega, aínda que esta non se realizara, e a Antía da segunda, mantendo así un equilibrio no traballo. Na introdución, nesta fase participamos Dara, Antía, Inés e Yaiza. Cada unha fixo o seu resumo individual e logo puxemos en común toda a información para crear un texto final que redactei eu. A información que achegou a Andrea empregouse máis tarde para o marco teórico. Na segunda fase, que é o marco teórico e o bosquexo do produto final, nesta etapa participamos todas de maneira igual. A búsqueda e selección de información estivo principalmente a cargo de Dara, Andrea e Yaiza e posteriormente eu e Antía resumimos e organizamos os contidos, o que permitiu a Antía redactar o bosquexo e máis tarde a min ampliar o produto final. Eu elaborei o guión para a exposición e coordinei a súa preparación. En canto á parte audiovisual e a representación final, creámola entre todas. As datas claves desta entrega foron o 8 de outubro, que foi a entrega da introdución, o 29 de outubro, a entrega do marco teórico e do primeiro bosquexo do produto final, e a entrega final coa participación de todo o equipo. Tivemos dificultades para reunirnos presencialmente, polo que funcionamos sobre todo mediante plataformas digitais e reunións digitais. O plan de traballo definitivo foi organizado por Antía, quen recolleu todos os avances e decisións. Na última fase, a entrega final, nesta eu integrei o que revisamos e revisei todo o documento completo. Todas redactamos as nosas valoracións persoais sobre este traballo e Dara encargouse do resumo e índice. Eu encargueime de cubrir e engadir o anexo 3 e 4 e Yaiza de referencias en APA. Andrea dos enlaces de interese. As implicacións do grupo. Pois a participación xeralmente foi boa, aínda que non foi totalmente equilibrada. En varios momentos, algunhas integrantes do grupo asumiron maior carga ca outras para garantir que o proxecto saíse adiante. Aínda así, todas mantivemos unha actitude colaborativa e conseguimos un proxecto final coherente, ben organizado e satisfactorio. Son Andrea e o noso produto final consiste nunha charla taller de sensibilización sobre o acoso escolar, pensada para alumnos de idade escolar e centrada en promover o respeto, a empatía e a convivencia positiva. Queremos que o alumnado comprenda que o acoso non é un xogo nin un conflito puntual, saiba distinguir entre discursións e bullying. Coñeza os diferentes tipos de acoso, verbal, físico, ciberacoso, identifique os roles implicados, agresor, vítima, espectador pasivo e espectador activo. Entenda que pedir axuda é un acto valente. Desenvolva valores como o respeto, a tolerancia e o compañeirismo. Propoñemos actividades prácticas que impliquen ao alumnado, dinámicas, cooperativas, como escribir de maneira anónima cualidades positivas dos compañeiros, ou análisis de casos adaptados á idade.
Outras, como debates guiados, no noso caso concreto, 2 actividades, unha para identificar situacións de bullying e outra con chuvia de palabras que fai falta para unha aula segura. Estas dinámicas axudan a reforzar a empatía, a autoestima e o compañeirismo. O taller contribúe a mellorar o clima escolar, reduce condutas agresivas e permite identificar problemas que ás veces pasan desapercibidos. Pon o foco en que toda a comunidade educativa, alumnado, profesorado e familias debe implicarse para crear espazos seguros. Obxectivos específicos. Detectar sinais de alerta nunha vítima ou posibles agresores. Outro obxectivo que intentamos acadar foi mellorar as habilidades socioemocionais, como a empatía, a comunicación asertiva, a tolerancia, ofrecer estratexias para intervir de forma segura, reforzar a autoestima, desmontar prexuízos cara a Ola, eu son Dara e vou seguir co que dixo a miña compañeira Andrea. A actividade deseñouse en 3 partes: introdución, presentación do tema, obxectivos e normas de convivencia. Despois pasamos á parte central, que había dinámicas, xogos e actividades participativas. E por último, o peche, que é a síntese do aprendido e da avaliación grupal. Desde o principio, buscamos unha metodoloxía moi activa, vivencial e colaborativa, onde o alumnado é o protagonista activo e aprende a través da participación, non só da teoría. E por último, para rematar, quería falar un pouco das conclusións xeral como grupo, compartir unha reflexión conxunta sobre o que supuxo este proxecto para nós. En primeiro lugar, entendemos que a escola non é só un espazo onde se transmite contido académico, senón que tamén é un lugar de convivencia, onde se construen identidades, relacións e formas diferentes de ver o mundo. Iso dálle ao profesorado unha enorme responsabilidade. Tamén aprendemos que o acoso escolar é moito máis complexo do que nos pensábamos e percibíamos. Non é un problema que se resolva con sancións rápidas, senón que require responsabilidades, formacións, protocolos claros e a participación de toda a comunidade educativa. O marco teórico permitiunos comprender a realidade emocional das vítimas, pero tamén a importancia dos espectadores, da familia e do profesorado como axentes clave. E a nivel de grupo, este proxecto ensinounos a cooperar, a repartir tarefas, a negociar ideas e a superar dificultades todas xuntas, sempre mantendo un obxectivo en común. E por último, este traballo fíxenos pensar como futuras docentes, analizar problemas reais, comprender as crianzas e buscar solucións educativas, empáticas e non punitivas. Descubrimos tamén que a convivencia escolar constrúese día a día con pequenos xestos e cunha mirada inclusiva. En definitiva, este proxecto axudounos a medrar como propios estudantes, como equipo e como futuras profesionais da educación. E reforzou en nós a idea de que a docencia é unha ferramenta poderosa para transformar as vidas dunha maneira positiva e profundamente humana.